No directo. Ahora por 3 minutos, o señor Balseiro, nos pode exponer a su punto de vista. Gracias, señor presidente da Comisión. Gracias, señor presidente do ente Portos de Galicia, pola explicación que vostede nos acaba de dar ao Grupo Parlamentario Popular, os datos facilitados e as súas palabras, pois a verdade é que ofrecen, creo que en este momento, seguridade e ofrecen confianza, espero que ao Grupo Parlamentario Popular e tamén aos veciños de Ribadeo e tamén a toda a comarca, tanto de Ribadeo como do occidente de Asturias, que unha boa parte deses veciños, digo veciños porque os que procedemos da Mariña de Lugo, pois estamos ali, somos todos veciños, traballan en ese porto. Creo que a Xunta de Galicia cree nas posibilidades, e vostede o acaba de dicir agora mesmo, que cree nas posibilidades do porto comercial de Mirasol en Ribadeo, cree no seu futuro, lógicamente, pois das inversións que vostede anunciou que se fixeron, se non fora así, non se farían, e concordamos seguramente que vostede con nós, igual que nós podemos concordar con vostede, que as instalacións de Mirasol en este momento son competitivas dentro da fronte portuaria cantábrica, dado que se fixeron as inversións nestes últimos 2-3 anos, as inversións que ese porto necesitaba. Desde o Grupo Parlamentario Popular estábamos preocupados, igual que supoño que están outros grupos, que me consta que tamén hai outros grupos nesta Cámara que meteron iniciativas en este sentido, pero desde o Grupo Parlamentario Popular o único que buscamos é a posibilidade de facer un brindaxe cara ao futuro do porto Mirasol de Ribadeo. Un brindaxe na súa actividade, lógicamente, porque dependen moitas persoas dese porto, un brindaxe que garanta a xeración económica que aí se está movendo e, sobre todo, nos tempos que corren, que garanta os postos de traballo que en el se está mantendo en este momento. É certo que o Partido Popular, e vostede o sabe, porque xa non é tampouco a primeira vez que comparece en esta Cámara por estas instalacións portuarias, foi a primeira forza política comprometida ca ofensiva en defensa do porto comercial de Ribadeo, e nós continuamos desde hoxe, motivo de que continuamos que vostedes teñan aquí, continuamos desde o Grupo Parlamentario Popular nesta liña. Hombre, habría que lembrar que un tráfico portuario que, como vostede sabe, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego no seu momento xa renunciaban a él, tanto no Parlamento de Galicia como no Concello de Ribadeo. Foi o Partido Popular quen impulsou esa iniciativa, foi o presidente de Portos en aquel momento quen foi a Ribadeo, quen negociou e levou a solución e negociou ca empresa ENCE, e foi quen asumeu en aquel momento a Consellería do Mar, que a Conselleira ao frente, o presidente de Portos de Galicia e o presidente da Xunta de Galicia, pois asumiron unha inversión para reter ese tráfico. Por eso, nós o único que termino, señor presidente, o único que dicimos, sigan ustedes en esa línea, sigan negociando, e tamén creo que o Porto está en este momento aberto tamén a outras posibilidades. Falaba vostede dun 80%, pero a mellor tampouco non sería malo que non tuéramos, como dice na Mariña de Lugo, os ovos todos na mesma cesta. Se é posible que houbera un acordo con outras empresas ou con outro tipo de mercadorías que puderan vir a ese porto. Nada máis. Gracias. Moitas grazas, señor Balseiro. Hai que estar máis teño que estar máis a todo e a tono con os tempos, pero bueno, supoño que